Bos días, señoras e señores diputados, conselleira. Vostede, como científico, non tería precio, xa que para falar de determinados asuntos normalmente hai que ver os antecedentes. Vostede veo a falar aquí de que en Galicia existe unha alta intencionalidade de lumes. Eu digolle benvida a Galiza porque xa nos historia desde hai 40 anos. E, por sorte, nos últimos 5 ou 6 anos a intencionalidade é un 33% do que viña sendo a media dos anos 90 e principios deste século. Polo tanto, que vostede diga que a intencionalidade é severa depende con que se compare. Se se compara coa propia historia do país, pois veremos que o número de lumes é moito máis baixo do que solía ser históricamente. Cal é o problema? Que a pesar de ter moitos menos lumes que o que é a serie histórica, o número de hectáreas queimadas por cada lume se incrementou sustancialmente durante este ano. Polo tanto, a eficacia do dispositivo veuse mermada respecto a anos anteriores. Para a Alternativa Galega de Esquerda, isto débese a distintas circunstancias. A primeira delas é unha ausencia case total de prevención. A segunda é a descoordinación absoluta e eivas moi importantes no dispositivo de extinción. E a terceira é unha falta de investigación das causas e incluso a falta de cumplimento do que é a Lei Galega de Prevención de Incendios Forestais. Se falamos de prevención, teño que decir que a día de hoxe as axudas a montes veciñais en Mancomún para a prevención están sin executar. Moitas comunidades de montes, máis do 50% delas, ainda non recibiron a acta de inspección previa, polo que ainda non puideron comezar os traballos. Polo tanto, isto dice moito da eficacia da propia Consellería. Xa llo dixen en varias ocasións que este tipo de axudas hai que sacalas moito antes, senón nos vemos xa nas fases finales do período de prevención de máximo risco, sin ter os traballos de prevención feito. Pero mesmo podo decir dos contratos que normalmente fai a Xunta de Galiza con diversas empresas para facer os traballos directamente. Moitos destes contratos foron adxudicados en torno ao 15 de agosto, cando nesas épocas non se poden adxudicar os traballos, xa que non se poden facer pola propia lei, e, polo tanto, nos encontramos, en primeiro lugar, con que os traballos de prevención de incendios forestais, na súa maior parte no noso país, estaban sin facer e siguen sin facer no período de máximo risco de incendios. Outro dos factores que para nós incrementou a superficie queimada por incendio débese aos incrementos nos tempos de reacción que os traballadores do propio dispositivo achacan ao peche das casetas de vigilancia. Pecháronse prácticamente o 50% das que había, o que fai que os lumes sexan detectados máis tarde do habitual. O tempo de reacción se incrementa, polo tanto, cando se chega o lume, a situación é moito máis difícil de controlar que si os medios chegasen antes, simplemente porque este personal destas casetas pois suele detectar o lume moi rápido. Sustituíronse estas persoas, estes vigilantes, pois en principio ianse sustituir por globos sonda, drones, incluso cámaras. En moitos casos temos visto que casetas onde hai personal especializado de moito máis lonxe que unha caseta onde existe unha cámara detectan moito antes o lume que estas propias cámaras, ademais de que as persoas que normalmente traballan nestas casetas eran capaces de dar o punto exacto onde estaba ardendo con moitísima máis precisión do que pode facer unha cámara que non ten capacidade de razonar nin de coñecer o territorio e, polo tanto, localizar o lume coa máxima precisión. Respecto ao dispositivo de extinción, o que a nos chega por parte dos traballadores é que existiu unha grande descoordinación. Poñolle, por exemplo, o primeiro gran incendio da tempada, que foi en Larouco, onde todos podíamos ver que había un montón de medios que non sabían nin a donde ir, motobombas aparcadas na estrada, un tráfico inmenso. Sin embargo, o lume non se daba controlado porque había unha descoordinación absoluta. As brigadas propias da Xunta de Galicia estiveron
sin que se lle cubriran as baixas, simplemente se fixo un chamamento o 27 de agosto para cubrir simplemente 17 plazas, polo tanto, moitas destas brigadas non contaban cos efectivos suficientes para poder afrontar esta problemática coa máxima eficiencia posible. Unha cousa que para nós é gravísima é que os EPIs comenzaron a repartirse a finais de agosto, polo tanto tivemos as brigadas traballando sin EPIs ou con EPIs dos anos anteriores ou con EPIs comprados polos propios traballadores prácticamente até o final de agosto. E tamén me gustaría falar das brigadas municipais, que vostede non fixo ninguna valoración, que foron un absoluto fracaso, con a maior parte da xente sin experiencia, moitas brigadas con todos os membros da brigada sin unha hora de experiencia en apagar lumes, a maioría deles sin formación adecuada, que facía que chegando a moitos lumes, pois os directores de extinción, pola propia seguridade destes traballadores, optaran por non metelos no lume para evitar males maiores. Xa dixo a deputada do BNG que incluso unha brigada provocou un lume, porque teño que decir aquí que os contratos que se lle fixeron a estas brigadas eran contratos de prevención para que desbrozaran en agosto, cousa que está prohibida, é dicir, a propia administración incumple a propia administración incumple a legislación en prevención de incendios forestais. É unha auténtica barbaridade poñer a traballar as máquinas no verán en período de máximo risco, porque todos sabemos que os traballos de prevención son bastante peligrosos cando se dan as condicións non adecuadas para traballar. E despois o abuso por parte de moitos alcaldes das brigadas levanos a cousas como que, por exemplo, en Melón se contratara as brigadas a media xornada, cobrando en torno a 400 euros, que se lles fixera eles mesmos comprarse o seu propio material de prevención, o que fixo que algún traballador se queimase por estar con guantes de plástico, que algúns utilizasen botas coa suela colada en lugar de atada e, polo tanto, se lle desprendeu a suela en algún lume co perigo para estes traballadores. No propio Concello de Melón utilizaron as brigadas para cousas totalmente alleas ao que a administración pública, como transportar pezas dun ximnasio para o exalcalde de Melón. En Arnoia utilizáronse as brigadas para servir nos os que ali asistimos na festa do Pemento da mesma localidade. Por exemplo, no Irixo, a brigada non tiña material para afrontar lumes nocturnos, polo tanto non podía intervir. No Concello de Padrenda alquilaron un todoterreno a gasolina e só podían encher o depósito no seu propio concello, polo que no incendio que se produciu en Monterrey quedáronse sin gasolina e acabaron esperando nun prado que os foran a buscar. No Concello de Cortegada tiñan unha brigada que facía uso de motoserras e desbrozadoras sen o material de protección adecuados, sen os EPIs, poñendo en perigo a súa propia saúde. Este é simplemente unha pequena escolma do que supuxeron as brigadas dos concellos. Moitos dos concellos as EPIs eran de segunda man, contratadas a Traxa, incluso estas brigadas municipais ían co nome de Traxa nos seus EPIs, nin tan siquiera os quitaron. Salarios que variaban en función do concello, salarios de miseria, en moitos casos de menos de 800 euros o mes. Voulle poñer un exemplo dun lume en Cea, onde o dispositivo de extinción chamou a 4 brigadas, 3 da Xunta e 4 de concellos, das que participaron na extinción de lume as 3 brigadas da Xunta, xa que unha das brigadas de concello non tiña coche, polo tanto non puido acudir ao lume. Outra das brigadas apareceu no lume sin EPIs, polo tanto o director de extinción non os meteu no lume pola súa propia seguridade, e 2 delas nin tan siquiera puideron ser localizadas. A isto podemos engadir que había alcaldes que se negaban a que os traballadores que les contrataran que se desplazaran a outros concellos, non fora ser que arderan no meu concello e se me botaran os veciños encima. Estaban advertidos de que isto podía pasar. Nos reclamamos en todo momento a profesionalización destas brigadas, que todo o dispositivo fose contratado a través das brigadas da Xunta e que as persoas que entraban de novo, porque todo o mundo ten dereito, ainda que non teña experiencia, a traballar nestas brigadas, pois que se foran acoplando con xente con experiencia para ir aprendendo como se veu facendo toda a vida.
Decíanme algúns brigadistas da Xunta de Galicia que lle pregunte a vostede por que nunca aparecen os brigadistas da Xunta cando vostede sale na televisión e ten detrás normalmente os membros da UME coa funda impoluta, porque normalmente non se meten no lume, pois probablemente nunca salen nos medios de comunicación detrás de vostede porque están apagando o lume, as súas fundas normalmente están negras de traballar e polo tanto non quedan ben en cámara, non como os militares normalmente chicos altos e guapos que quedan moi ben en cámara coas súas fundas limpias e impolutas. E por último, investigación. Hai moitos lumes que se produciron por liñas eléctricas en mal estado, por exemplo, os lumes da Ribeira Sacra. O mellor isto ten que ver con que vostedes chegaron a un acordo co Goberno Central para que o Goberno Central as infraestructuras que deles dependan non teñan que limpalas. Non teño tempo a máis, se teño un turno de réplica, seguirei falando destes temas. Gracias, señor Fernández Sabiño.